Nunha comisión informativa nunha acción de contas na Comisión Informativa de Educación se nos dixo que no edificio de Vías e Obras que se iba a revestir inicialmente iba a ser totalmente de pedra, despois que se por elevado acústico se iba a revestir o que era a mitade. Na Comisión de Educación. A Comisión Informativa de Educación, sí, claro, estaba... De emprego. Perdón, de emprego. Onde estaba... Se nos dixo que se iba a revestir o edificio na súa, na totalidade de pedra, despois que se iba a revestir, debido ao elevado coste que se iba a revestir na súa mitade, e ao final, pois, ao parecer, non se revestiu absolutamente nada de pedra, e tamén, polo que vimos, o tellado, pois, conta, pois, tamén se cambiou o tellado, pero conta con unha simple uralita. O que queríamos saber era a partida que estaba destinada a revestir o edificio de Vías e Obras de pedra, finalmente, por que non se fixo e a que se destinou. Máis preguntas?